Ola, o meu nome é Leticia Carrera Pérez, eu son contratada produtora pola Xunta de Galiza para facer a miña tese na Universidade de Santiago de Compostela. Nesta universidade pertenzo ao Grupo Galabra, coordinado polo profesor Elías Xosé Torres Feixó, e este grupo pertence a unha rede maior, a Rede Galabra, que está coordinada pola profesora Raquel Bello Vázquez, dende Porto Alegre, dende Brasil. A miña tese estuda Silvio Rodríguez, titúlase Silvio Rodríguez contra la cristalización del gusto y de las ideas. Nelo que pretendo é ver un pouco a relación que hai entre a obra de Silvio Rodríguez e o campo histórico, social e ideolóxico e cultural que hai en Cuba durante toda a trayectoria deste cantautor. Para facelo da forma máis obxectiva posible, sabendo que isto ao final non é doado, emprego técnicas informáticas que me permiten buscar palabras-chave, palabras máis frecuentes, a través de análisis clúster e nubes de palabras, e con isto afastarme un pouco do amor, pasión que sinto pola obra do propio cantautor e das interpretacións que podan surdir diso. Espero que esta tese saia a luz en suño 2019, dentro dun aniño, e nada máis, estará disponible para consultala.